Ao redor das 11 da mañá chegaba a rúa Rosalía de Castro a pasarela metálica de grandes dimensións que se encargará de unir a propia Rosalía de Castro coa rúa Tablada. E digo espectacular porque se vai colocar unha pasarela que ven unha peza única, unha pasarela de metálica que foi construída en taller, e a verdade é que isto, como estábamos comentando aquí, parece dun programa sensacionalista de megaestructuras, non? O operativo xerou certa expectación e foi necesario cortar a rúa Rosalía de Castro durante varias horas para que puidera traballar o guindastre de grandes dimensións que colocou a pasarela no seu novo lugar. Superada esta fase, os traballos de acondicionamento desta zona dos Gafos continuarán. Cando se coloque esta pasarela, pois, bueno, se continuarán os traballos, que será demoler a pasarela actual que comunica a Tablada con Rosalía de Castro, e despois se seguirá acondicionando pois, os espazos da zona verde. O proxecto foi adxudicado por case 500.000 euros e está financiado por fondos europeos FEDER dentro da estrategia DUSI máis Pontevedra. Incluída na obra van tamén a instalación de tubos de instalacións de saneamento e abastecemento de auga. Dende o Concello de Pontevedra recordan que a rúa Rosalía de Castro volverá a estar cortada mañá venres neste mesmo punto entre as 7 da mañá e as 4 da tarde.